A cantareira. Vos sabíades da existencia desas mulleres que son a salvagarda da nosa poesía popular? As pandereteiras! Algo teño oído, sí. Pero pensei que eran criaturas mitolóxicas. Polo Día das Letras Galegas foron ao Instituto de Robert unhas vellas cantareiras e a tipa descubriu que hai mundos máis aló do reggaetón. E mañá imos ir ao Ponte Regato a falar con doña Lela, que sabe tocar a pandeireta e moitas cantigas. Ai, pois apura, porque xa vai para 100 anos e se cadra non chega mañá. Pero ese é o problema, má, que estamos reto todas. E por eso estou pensando eu en tomar o facho da tradición e convertirme eu en pandereteira cantareira. Imaginades o resultado, verdade? Esta cantiga vai dunha pava que quere manter relacións sexoafectivas coa súa parella nun camiño de terra. Ah, no camiño. Sí, esa. Pero mellora con esta volta que lle din para que la los nosos tempos. Fas ben, filla, que ata lora os camiños de terra xa están asfaltados. Sí, veña, vai. Sáeseme do camiño, sáeseme do camiño, sen temor aos machirulos. Que se xorde algún problema, as irmás empodeiradas correremos a asistirte. A cantiga tiña como a 100 estrofas. Insufrible. Ai, sororidade. ¡Ay, muy bien! ¡Bien, Robert! ¡Todos! ¡Moitísimo! ¡De verdade! Mentímoslle. Mal feito. Só conseguimos que a tipa se fose para arriba. Estar concienciada que bonito é ser súper tolerante e loitar polo que crees. E loitar polo que crees, e loitar polo que crees. 2 horas de berros, pandeireta e concienciación a favor da solidariedade. Esta tranquilidade? Por que parou de cantar? Quedaría fónica, Kevin. Bueno, iso ou que entrou alguén pola noite a reganala. Oh, cantiga nova. Esta vai contra as guerras. No, por favor, no. Por que? Estades a favor das guerras? Non, que va. Pero, mira, cariño, eu creo que xa abonda. Abonda de que nos cantes só a nos. Filla, creo que chegou o momento de que compartas a túa sabedoría co mundo. Vai e espalla as túas composicións. De verdade? Sí. Creedes que estou preparada para tocar diante de outra xente? Totalmente. Sí. Buah, é que eu non me vía capaz, pero se vos ustedes tan claro... Clarísimo. Vistes como arranxou o problema a miña Laura? Error. A saia da Carolina ten un lagarto empodeirado. Cando a Carolina baila, o lagarto berra en alto. Eu teño os meus dereitos, eu non son inferior. Respeta a natureza, humano explotador. Humano explotador, humano explotador. Respecta os meus dereitos, humano explotador. Bravo! Bravo, bravo, bravo! Bravo, bravo, bravo! ¡Pelucho! ¡Cala a boca! Por que? É maravilloso. ¡Cala a boca! Porque este asunto queda xa grande. E teño que falar con Robert de cousas que se escapan completamente do teu entendemento. Vamos a ver, criatura. Que extremonía é esa que estabas cantando? Pois unha cantiga tradicional adaptada ao dereito dos animais. Pois voiche explicar eu un par de verdades sobre esa cantiga que acabas de executar. Fuco non ten pelos na lingua. Seguro que lle mete un bo repaso e consegue abrirlle os ollos. As nosas cantigas non falan das trapalladas que cantas ti en dandas. Falan de cousas que os galegos nos saen da alma, non? Por exemplo, cajar nun palleiro, ou sementar legumes no tracto intestinal. Ou de vellas que fan extremonías cos seus corpos. Efectivamente. Carteiro lameirento sabe máis da lírica popular que a ti, coño. Eu coñezo perfectamente a lírica popular. O que pasa é que prefiro non fomentar o edadismo, a xenitalidade ou a escatoloxía gratuita e prefiro facer cantigas con mensaxe. Pois moi mal, entendes? E vouche dicir outra cousa. Cantas mal, entendes? Van conseguir o tono de voz que teñen en esas vellas cantareiras, coño. Tens que quitar
a mitad dos dentos e manjarlle calla brava toda a vida, coño. Vale, esa é a túa idea, ok? Vale, pillo. O que pasa é que hai moita xente que non pensa como a ti. Verdade, pa? Non a defendín e agora castígame seguíndome a todas partes. Eu quería descontaminar, pero o chimpi só vai con gasofa. Xa é pensando en alternativas máis respetuosas, ecoloxía, la. Pódese saber que son eses berras. Nada, eso é a miña filla Robert que... Como sabe que aquí vendemos chimpís, tractores, maquinaria en xeral, por dixo, aquí é bo sitio para facer unha manifestación e concienciar a xente de que non consuman combustibles fósiles. Que? Xa sei o que me vai dicir, pero que é a miña filla é así. É imposible discutir con ela. Saíu a nai! Iso non é imposible. Encírrasille, como leves a contraria, ainda se pode poñer a peor. Así que pretende espantarme a clientela, Sí. Pois vais a ver quen son eu. Nada de violencia que é menor de idade e pódese meter nun problema. Pode a denunciar, Ti non te metas, calamidad. E un minuto despois pararon os berros. Pensei no peor. Feito. Morreu o conto. Non lle pegaría, non lle poñería a man enriba. Tranquilo, milomes. Dinlle 20 euros e mandei na onda a competencia. Non son moi amiga de pagar impostos revolucionarios, pero neste caso pareceume un bon negocio. Con eses berros infernais vaille espantar a clientela toda a tractores moscoso. Así son os poderosos. Atopan oportunidades onde os demais só vemos problemas. Ai, que gusto dá ver a reposicións de gallosos sin ter que estar escoitando a Robert, Isto non é normal. Algo lle pasa. Mira, leva 3 días sen tocala e non quere sair do cuarto. Bueno, muller, que tan de raro se a rapazada de hoxe en día é así, inconstante. Anda, vai falar con ela a ver que ten. Pero que dir, muller? Arreando Kevin José. Que pasa, campeona? Déxame en paz. Bueno, muller, bueno. A ver, a min tanto me ten que deixes esa música. Ata se che digo a verdade, alégrame. Pero a tua nai non é o mesmo. A tua nai está preocupada, Normal que esté preocupada, porque son unha desgraciada que non sabe nin cantar, nin compoñer, nin tocar a pandeireta. Se hasta doña Lela casi lle deu algo cando me viu tocar a pandeireta. Bueno, muller, a ver, non todos temos talento para a música. Intentaba ser sincero, pero cando se puxo a chorar, desarmoume. Pero ese non é o teu caso. Que queres decir? Pois que ti tes moitísimo talento. Eu? Sí. En serio? Sí, totalmente en serio. A ver, cariño, pasa que ti meticheste de cheo no tema de ser cantareira e pandereteira sen estudiar, sen formarte. Para iso hai que estudiar moitísimo, cariño. Mira, o virtuosismo non se consigue dun día para outro. Mira para Beethoven ou para Messi. E a partir dese momento, botouse de cabezas o estudo minucioso da nosa música popular. E pensaredes, moito mellor, non, Kevin? Pois non. Error. Eu plantei garabanzos na regaña do cu e saíronme fabas e comíchelas tú, Eu plantei garabanzos na regaña do cu. Ben! Que tan bonita é, filla. Bueno, esta é a versión dunha parroquia de Muxía, pero teño outras 54 máis que podo cantarnos agora mesmo. Mira, se metei garabanzos